A carpa instalada no campo de arriba quedouse pequena para dar a cubillo ás numerosas persoas que se achegaron a Rianxo para asistir á festa de exaltación do Mexillón. A cita gastronómica organizada pola Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo e o Club de Remo da localidade, en colaboración co Concello e a Xunta de Galicia, resultou todo un éxito. A verdad que un pouco romperon as perspectivas que tiñamos, ainda así con este tempo de calor, estamos debaixo case non é dun carballal, pero pouco menos, e a xente ven aquí a disfrutar do noso produto. Repartíronse en total unhas 4.000 racións de mexillón preparadas de distintas maneiras, aínda que o vapor, o xeito tradicional, foi unha das que máis triunfou entre os asistentes. Teníamos mexillón a vapor, croquetas de mexillón, empanada de mexillón y el plato de degustación. Con la botellita de Ribeiro que no falte. Que non falte, ¿no? Sí, sí. Venimos de vacaciones y como estamos aquí pues ya aprovechamos y comemos el mejillón. ¿Y qué tal? ¿Cómo está este año? Riquísimo. ¿Cómo está o mexillón de Rianxo? Muy bien, muy bien. Está bo. Cales probaron? Que vin por aquí hai diversidade de platos. Vinagreta e croquetas. Entre as autoridades presentes na festa tamén se atopaba a conselleira do Mar, Marta Villaverde, que non quixo faltar a esta cita gastronómica, apoiando o importante sector mexilloeiro da localidade e por extensión da comarca, cunha base moi sólida na economía local. Pero o verdadeiramente importante é que, ademais de ser unha cita gastronómica de interese turístico, a festa ten tamén outro importante obxectivo, e ese non é outro que recadar fondos para o Club de Remo da localidade.